Antes desta crise era necesario un cambio de país. Despois do COVID-19, este cambio en clave galega é máis urxente e máis necesario que nunca. Temos que reconstruir Galiza e isto non pode facerse da man de vellas políticas, de políticas que xa fracasaron e que nos levaron a recortes na sanidade, a que se fixera negocio de atención ás persoas maiores, que precarizaron o emprego, que provocaron unha fuga de cerebros ou que foron incapaces de poñer a producir o enorme potencial e capacidade que temos en Galiza, porque temos fortalezas para poder sair adiante si realmente se confía nas posibilidades que temos os galegos e as galegas, nas posibilidades que ten Galiza. Polo tanto, necesítanse novas ideas para poder enfrentar unha situación nova e isto é o que lle ofrecemos desde o BNG aos galegos e as galegas, poder construir unha nova Galiza onde haxa emprego, benestar, futuro e igualdade. Polo tanto, este 12 de xullo podemos deixar atrás a un goberno absolutista e negativo para Galiza. Un goberno que coa súa política de recortes e privatizacións deixou a Galiza peor situada á hora de poder enfrentar unha pandemia. Un goberno que nunha crise sen precedentes deixa a súa sorte aqueles colectivos máis afectados. 210.000 autónomos e autónomas que non teñen axudas do goberno galego, 225.000 traballadores e traballadoras que están inmersos nun ERTE, moitas persoas que están no desemprego, a mocidade a que non hai políticas específicas que lle permitan ter certezas a respecto de como vai ser a súa vida. E tamén un goberno que nun momento de tanta incerteza, de tanta dor e de tanta preocupación, preferiu esconderse detrás do mando único e da pantalla da TVG.